Galicia mantén un ano máis unha das taxas de doazón de sangue máis altas do Estado. O Conselleiro de Sanidade agradeceu a solidariedade dos galegos ao rexistrarse en 2025 máis de 105.000 doazóns e case 9.300 novos doantes. O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Camaño e a directora da Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue Marisa López presentaron en Santiago o balance de doazóns de sangue do ano 2025. O pasado ano éramos a cuarta comunidade en doazón, vemos un pouco a evolución nesta gráfica que ten no resto do país, onde está costando manter as tasas. Galicia se mantén en uns bons niveis, estamos esperando, como digo, esa publicación de resultados que moi probablemente nos situará tamén en postos de cabeza. Durante o pasado exercicio realizáronse en Galicia 105.337 doazóns cunha taxa de 39 por cada 1.000 habitantes, preto de 3 puntos por riba da media estatal. Grazas a isto, Galicia sitúase como unha das comunidades autónomas cun maior nivel de participación alrededor de 3 puntos por enriba da media estatal. En total participaron máis de 73.000 persoas doantes. Delas, o 65% doou unha soa vez e o 35% repetiu dúas ou máis veces ao longo do ano. A Xunta destacou especialmente os 9.275 novos doantes rexistrados en 2025, unha cifra que consideran clave para asegurar o relevo xeracional e manter o abastecemento de sangue nos hospitais galegos. Que temos 9.275 doantes novos. Isto supón un porcentaxe do 12,65% de todas as persoas que doaron. Compre salientar, ademais, que das 73.317 persoas que doaron o pasado ano, o 35% fixo en máis dunha ocasión. Por provincias, a Coruña e Pontevedra lideraron a participación, con taxas de 44 e 41 doazóns por cada 1.000 habitantes. Nas cidades, Santiago de Compostela destacou cun índice de 85 doazóns por cada 1.000 habitantes, mentres Vigo foi a cidade con maior número total de achegas. Fundamentalmente gracias a todos os doantes, que son realmente un orgullo da Xunta de Galicia, porque son un exemplo de solidaridade e sensibilidade. Con un agradecemento especial a Padrón, a Santiago de Compostela e, por supuesto, a Ferrol. Dende Sanidade lembran que doar sangue é un xesto sinxelo, pero fundamental para salvar vidas e fan un chamamento á cidadanía para seguir mantendo os niveis de participación nos vindeiros anos.